querín entender, senón a señora conselleira Smith tamén, algo que me alegrou, e é que a primeira vez que lle escoito decir, perdón, que lle escoito decir que había que facer unha reflexión do que nos costaba a loita contra os incendios para revertir esa tendencia e ir ao fondo da cuestión a resolver os problemas estruturais que causan isto e cada vez ir gastando menos en extinción e adicarlo a outras partidas. Pois alégrome de que despois de todo este tempo alguén do Partido Popular veña a darnos a razón lo que llevamos dicindo na oposición todo este tempo. Evidentemente, neso, señora conselleira, estamos de acordo. Hai que mudar a tendencia e, evidentemente, creo que vamos a discutir dos datos. Pero hai que ir ao fondo da cuestión, resolver os problemas estruturais. Problemas estruturais que vostedes, en tantos anos de goberno, non resolveron. Pero o principal cuestión para empezar a resolver o problema é recoñecer exactamente onde está o problema. E espero que isto se traduza en feitos e non só en boas intencións, porque para nós, evidentemente, esa é a clave e alégrame escoitalo da súa voz. Evidentemente, isto non significa nada. Estaremos atentos a como se resolven determinados problemas estruturais. Por exemplo, no envellecemento da poboación e o despoboamento do rural. A ver que medidas toman, porque os datos demográficos do rural galego son terribles. Temos un rural cada vez máis envellecido, cada vez máis despoboado. Desde 2009, desde que goberna o señor Feijó, cada ano de media hai 10.000 galegos e galegas menos. Eso é un problema tremendo para este país e que é sintomático da saúde dun país. Existen estudios, se vostede o coñece, que relacionan a incidencia dos lumes con envellecemento e despoboamento tamén. Tamén, outro problema estrutural que creo que coincidimos, que é o abandono da actividade agraria e o cambio dun modelo integrado forestal agrario hacia un non integrado disociado. Dentro do ano 1985, 400.000 persoas abandonaron a actividade agraria no rural, nunha reconversión silenciosa e terrible, e o modelo pasou de ser integrado o forestal agrario a ser disociado e mesmo antagónico. Pois tamén vamos a ver se toman medidas para revertir esta situación. Outro problema estrutural, ordenación do territorio. Ordenación do territorio, non existe ordenación de cultivos, edifícase en zonas forestales, plantase perto de vivendas, reforestanse terras agrarias, que tamén lle dixemos. E tamén queremos que, aparte de que vostede reconoza que hai erros estruturais que hai que revertir, que o fagan efectivamente. Porque eu preguntei a vostede que opinión tiña sobre a nova lei do solo proposta polo goberno galego, que permite certo tipo de cuestións que creíamos xa esquecidas, como é volver a parcelar en solo rústico, volver a construir en solo rústico, permitir a reforestación de terras que ata agora consideras agrarias. Vostede non me contestou, espero que faga unha evaluación rigurosa desta cuestión, porque nos creemos que influe moito. Ordenación do territorio, outra das asignaturas pendentes, evidentemente, dos últimos 30 anos neste país e que afectan moitísimo, por exemplo, cando se declaran incendios de escala 1 ou nivel 1, que é porque están cerca de vivendas. Pois iso ten que ver con ordenación do territorio. Por tanto, alégranos que vayan a tomar medidas a ver si iso é certo. Vostede se comprometeu co sector lácteo a tomar medidas para a mellora da estrutura das súas exportacións. Tamén estamos esperando por esas medidas efectivas. O que sí que coñecemos é que se sigue permitindo reforestacións ilegais de terras agrarias que poderían servir como cortalumes tamén dentro dunha ordenación racional do territorio. O abandono do monte, tamén un terzo da superficie forestal está abandonada. Significan centos de miles de hectáreas que hai que vixiar. A baixa rendabilidade de algunhas especies que fai que os propietarios non poidan facer as labores silvícolas como facerían se tuvera máis rentabilidade. O modelo baseado en especies de baixo valor engadido tamén, para que a xente vexa o monte como algo a defender, porque lle compensa defendelo. E dentro do modelo
de mellorar as dos problemas estruturais, tamén vostede ten dito compromiso coa mellora da mobilidade de terras e estrutura do monte que conduza a maior rentabilidade. Tampouco vemos medidas efectivas neste caso, non hai constituída ninguna sola SOFOR. Despois de 5 anos vostedes entraron, acabaron ca SUSFOR porque as consideraban ineficientes. Vostedes propuxeron outra figura para mellorar a estrutura, para ter superficies mellor xestionadas, para ter posibilidades de xestión en común. Tamén fracasaron 5 anos, é hora de que se replantexen ou de que tomen medidas complementarias. Podemos escoitarle tamén falar de potenciar razas autóctonas, eu sigo o pastoreo, pero vostedes reducen ou mesmo eliminan subvencións para estes conceptos. E tamén outro problema que é o abandono e envellecemento. A vostede podemos escoitar a falar da incorporación de mozos e mozas ao rural. E aquí quero facer unha parte, porque ao mesmo tempo que vostedes digan eso, vostedes están desmantelando a formación agraria agroforestal neste país. O luns pola mañá que eu estuve cos alumnos do Centro de Formación Agraria de Guísamo, agroforestal de Guísamo, para transmitirme as súas queixas. Hai alumnos de un ciclo que levan dende febreiro sin profesorado. Vostedes amenazan en segundo e con pechar o ciclo forestal. Xusto cando as listas de espera de xente que quere formarse para iniciar unha actividade é máis grande. Isto non é buscar o futuro do rural, isto non é buscar rexuvenecer o rural, señora conselleira. Espero que isto non se acepto. E en canto ao servicio de extinción de incendios, non se xustifica o cambio de rumbo deste goberno de fragmentar o dispositivo e de non apostar por un servicio público e profesionalizado e centralizado. Non se xustifica. Hai aquí un informe que non me dará tempo a ler, pero un informe da Asociación de Propietarios Forestais, que non é ningún sindicato, que fala sobre o Servicio de Prevención e Defensa contra Incendios. Fai un informe este mesmo ano. O servicio debe mellorar a súa imaxe e eficacia do traballo. Entre outros aspectos, parece recomendable considerar. Os membros dos equipos de extinción deben asumir como traballo cotidiano durante todo o ano as tarefas silvícolas preventivas, con objetivos concretos de traballo. Precisase optimizar a confluencia e coordinación coa estrutura de parque de bombeiros comarcais e respetar o principio do mando único. A volta ás brigadas municipais de extinción non redunda nin estabilidade nin facilita o principio do mando único. Nelas apreciase falta de formación e escasa motivación dos traballadores nun oficio que require vocación e motivación. A mellora da imaxe do recoñecemento social do servicio debe ser un obxectivo. Nesa línea é necesaria a realización de campañas locais de achegamento da poboación rural e un cambio de actitud dos servicios para a colaboración cos propietarios forestais. E neste sentido, temos que ler unha vez máis o programa electoral do Partido Popular no ano 2009. De xeito prioritario reforzaremos o carácter público do Servicio de Defensa contra Incendios Forestais da Xunta de Galicia, exemplo durante anos de profesionalidade e eficacia restablecendo o mando único na loita contra os incendios forestais e realizando a totalidade das contratacións de campaña de verán do Plan de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia a través das listas oficiais de contratación da Xunta. Están incumplindo descaradamente isto. Sí, non cubren. Vostedes teñen unha política a nivel transversal das consellerías que non cubrir as vacantes, privatizar, externalizar, e non reforzar o público. Falaba vostede dos datos. Según os meus datos, sí que sube o gasto contra o lume e nos parece unha barbaridade, e aí coincidimos coa última reflexión súa, que se gasten 96 millóns de euros en incendios dun orzamento da Consellería de Medio Rural de 400. É unha barbaridade. O mismo que unha barbaridade gastar 20 millóns de euros nas brigadas municipais para que desbrocen 1.600 hectáreas. Eu fixen as contas a canto sale por hectárea, señora conselleira. Eso non é racional, non é austeridade, non é eficiencia, todo o contrario. A prevención faise en agosto e non nos parece, non sei, se vostede cree que en agosto onde se ten que fazer prevención, a nos non nos parece, pero en cambio son órdenes de axuda que implican que os propietarios non poidan facer prevención antes porque teñen que ter unha acta de non inicio, pois nos parece con moito retraso. Mentre que se gastan 20 millóns de euros en brigadas municipais para contratar xente que non ten formación suficiente para meterse no lume e que desbrozan 1.600 hectáreas en todo o país, pois orzamentase para a formación agraria 7 millóns de euros. Vostede no servicio, ademais de incumplir as promesas electorales, optan por fragmentar o servicio en múltiples unidades que dificultan a labor.
E, evidentemente, os datos que deu a señora Paz pois indican que a eficiencia vai se perdendo co paso dos anos e aumenta a superficie marítima, que é onde se mide, se, remato agora, a eficacia. Por lo tanto, se vostedes están dispostos a facer o que non fixeron nestes últimos anos, evidentemente será unha boa noticia para este país, que é resolver os problemas estruturais que causan que neste país os incendios sexan algún feito diferencial. E por outra banda, teñen, se queren mellorar a eficacia na loita contra incendios, teñen que volver ao modelo público e profesional. É moito máis barato, moito máis eficiente e moito máis seguro para as persoas. Nada máis, moitas gracias.